O Ribeiro en Nós. Este premio ten como obxectivo recoñecer a aquelas persoas ou entidades que desenvolven unha acción destacada nos ámbitos da cultura, a formación, o medio ambiente, a investigación ou o emprendemento, sempre en relación coa viticultura ou enoturismo, e cun vínculo directo coa denominación de orixe Ribeiro. Dedicada á promoción de actividades industriais, sociais e educativas, esta entidade organiza unha media de 10 feiras anuais centradas nas potencialidades da provincia de Ourense, prestando sempre unha atención especial á gastronomía e á viticultura. A súa implicación na celebración de salóns e encontros profesionais como Viniste Rae ou Xantar ten contribuído de forma decisiva á proxección exterior dos viños galegos de calidade, a través da creación de espazos para o encontro entre expositores e compradores, favoreceu a internacionalización das adegas e a apertura a novos mercados. Fai entrega do premio don Aníbal Pereira Novoa, tenente alcalde do Concello de Ourense. E o premio Ribeiro en Nós 2025 é para Fundación Expo Ourense. Recolle o galardón Rogelio Martínez González, director xerente da Fundación. En nome de Expo Ourense quero expresar o noso máis sincero agradecemento á denominación de Orixe en Ribeiro pola concesión do premio O Ribeiro Nós. E para nós é unha gran honra recibir este recoñecemento que sentimos como un respaldo ao traballo constante que vimos desenvolvendo en apoio á promoción dos produtos de calidade do noso territorio e moi especialmente dos viños galegos. Desde Expo Ourense temos claro que a colaboración entre institucións, viticultores, adegas e entidades de promoción é fundamental para poñer en valor o noso patrimonio vitivinícola. Por iso, este premio énchenos de orgullo, pero tamén de responsabilidade para continuar fortalecendo os lazos coa denominación de Orixe en Ribeiro e contribuindo á súa proxección nacional e internacional. Expo Ourense é unha ferramenta ao servicio das institucións que conforman o padroado da Fundación para mellorar a promoción de todos os sectores que teñen que ver co desenvolvemento social e económico de Galicia e da nosa provincia en particular. E iso faise traballando con ilusión coa que está facendo un equipo humano co que conta esta institución e que quero poñer en valor en esta ocasión, unha vez máis, pola honra de recoller este premio. Moitas gracias á denominación Orixe en Ribeiro por esta distinción que recibimos con gratitude, ilusión e compromiso. Seguimos traballando. Moi boa tarde.